último rogo moi curtiño, e era quería facerlle este rogo ao presidente deste órgano para que, bueno, co ánimo de que favoreza o debate político e non coarte a vontade das concelleiras e os concelleiros desta corporación, pois que teñen a motivación de aprender e de rodarse na experiencia de defender un acta institucional, non? Porque non é a primeira sesión na que me dá a sensación de que algunhas concelleiras, en concreto do Partido Popular, se quedan con ganas de aportar as súas ideas e as súas opinións e bueno, sería empobrecer a vida política e o pluralismo democrático, non? Aquí o que queremos é aprender todas e formarnos como persoas capaces de debatir, aínda que teñamos opinións diferentes. Simplemente era un rogo para o alcalde. Gracias.